Desde Cabo Fisterra ata a Fonsagrada e desta de Bares a Calvos de Randín. Resoa o noso canto con voz de treboada, enchendo toda a terra con ansias de vivir. Xa se acabou de dicir amén, que o pobo é quen goberna e ordena o que convén. Nós somos quen de erguer a nosa voz tamén e acordar todos xuntos o que hai que facer. Porque unha terra fértil, fermosa e xenerosa non pode esmorecer por catro lampantíns. Deixémolas sen reiras pra unir as nosas forzas e que por fin renaza este bello país. Xa se acabou de dicir amén, que o pobo é quen goberna e ordena o que convén. Nós somos quen de erguer a nosa voz tamén e acordar todos xuntos o que hai que facer. Queren facernos parvos con míseros contratos, chollar 14 horas e sen as cotizar. E eles, mentres tanto, a pasear no barco, gastando os nosos cartos, viven como rajas. Xa se acabou de dicir amén, que o pobo é quen goberna e ordena o que convén. Nós somos quen de erguer a nosa voz tamén e acordar todos xuntos o que hai que facer. A eses que non pagan o que todos pagamos e teñen as súas contas en paraísos fiscais. E logo din coitados que xa non quedan cartos nin para sanidade nin servizos sociais. Xa se acabou de dicir amén, que o pobo é quen goberna e ordena o que convén. Nós somos quen de erguer a nosa voz tamén e acordar todos xuntos o que hai que facer. O fútbol é a droga que nos dan os que mandan, e xunto cos programas que din do corazón. Non queren que falemos das súas falcatruadas, que nos organicemos para loitar por nós. Xa se acabou de dicir amén, que o pobo é quen goberna e ordena o que convén. Nós somos quen de erguer a nosa voz tamén e acordar todos xuntos o que hai que facer. A eses cans de presa que desde os grandes bancos nos meten un calote pra nos hipotecar e bótanos á rúa e séguenos cobrando. Son como sanguesúas, non paran de chuchar. Xa se acabou de dicir amén, que o pobo é quen goberna e ordena o que convén. Nós somos quen de erguer a nosa voz tamén e acordar todos xuntos o que hai que facer. A eses desleigados que por unha gravata, como dixo o poeta, esquecen a súa nai. Habemos de mostrarlles que a lingua que se mama, por moito que a soballen, xa nunca morrerá. Xa se acabou de dicir amén, que o pobo é quen goberna e ordena o que convén. Nós somos quen de erguer a nosa voz tamén e acordar todos xuntos o que hai que facer. A eses señoritos que desde os seus despachos esquecen as parroquias e as xentes do rural. Non saben que o futuro está no noso agro e non no chapapote das rúas da ciudad. Xa se acabou de dicir amén, que o pobo é quen goberna e ordena o que convén. Nós somos quen de erguer a nosa voz tamén e acordar todos xuntos o que hai que facer. Xa se acabou de dicir amén, que o pobo é quen goberna e ordena o que convén. Nós somos quen de erguer a nosa voz tamén e acordar todos xuntos o que hai que facer. Xa se acabou de dicir amén, que o pobo é quen goberna e ordena o que convén. Nós somos quen de erguer a nosa voz tamén e acordar todos xuntos o que hai que facer.